Moi boas familias, moi boas nenas e nenos. A ver, vou-vos ensinar como se entrega unha tarefa empregando un móvil ou unha tablet. Estamos nun curso de aula virtual e vedes que hai actividades nas que aparece un simboliño dunha man cun folio en riba dela. Pois ese simboliño implica que se poden entregar tarefas. Imos facer un exemplo. Cando llamos a entrega, aparecenos aquí o botón de engadir entrega. E agora temos a opción de arrastrar un arquivo da tablet ou ben facerlle unha foto á ficha que están facendo as rapazas e os rapaces e pegala. Para iso temos que darlle este folio en branco da parte esquerda e agora seleccionar archivo. Para seleccionar archivo vedes que me permite coller un archivo da cámara, ir á galería ou facer unha foto. Pois o máis fácil é seleccionar e facer unha foto. Vale, aquí iríamos pois a ficha que estean facendo os nosos fillos ou fillas, ou que estea feita, e facemos a foto. Cando está feita a foto, simplemente sería enviar ese ficheiro, e vedes que xa me aparece aquí. O último paso sería agardar os cambios. Neste caso non o vou facer, pois porque a ficha non está completa. De acordo? Pois veña, un saúdo.